O presidente da Xunta reivindica os 35 anos da transferencia da sanidade a Galicia como unha transformación colectiva e un proxecto de país, destacando o aumento de infraestructuras, persoal e investimento. Galicia celebra os 35 anos de transferencia das competencias sanitarias á comunidade autónoma. Nun acto en Santiago, o presidente da Xunta puxo en valor a evolución do sistema público de saúde dende 1991. Alfonso Rueda asegurou que a sanidade galega mudou por completo grazas ao traballo conxunto das administracións, os profesionais sanitarios, as universidades e tamén as asociacións de pacientes. Calquer sector das transferencias sanitarias, calquer responsable público, temos que ter claro que isto vai ser sempre prioritario e que os enormes retos que temos agora, as cousas que nos fan sentirnos orgullosos, decía ahora a responsable da AstraZeneca, esa colaboración entre os administradores se ven sanidade máis que nunca, esas campañas de vacinación que nos fan sentirnos orgullosos, eses investimentos en oncoloxía, esos cribados onde cada vez participa máis xente, eses hospitais que non teñen nada que ver cos que había antes, eses recintos para poder facer unha boa sanidade, esa sanidade primaria. Nestes 35 anos, Galicia pasou de ter maioritariamente pequenos consultorios a contar con 460 centros de saúde e 14 complexos hospitalarios repartidos por todo o territorio. Tamén medrou o número de profesionais do Sergas, que supera xa os 48.000 traballadores, a cifra máis alta da historia. O investimento en sanidade multiplicouse por 6 dende os anos 90 e alcanza este ano os 5.670 millóns de euros. Eu creo que das cousas nas que a xente nota máis a melloría é a sanidade, a pesar de ser unha tarefa inacabada, permanentemente inacabada, no que todo o mundo pode opinar, porque, como decía, como todos sabedes, todo o mundo está afectado, todo o mundo ten dereito. E os 5.700 millóns que ao orzamento pechado do ano 2025 Galicia é unha comunidade que non chega aos 3 millóns de habitantes e adicou a sanidade directamente, probablemente se abrimos o foco un pouco máis, sería máis, non é o 50% do noso orzamento, pero se achega bastante. O presidente galego agradeceu o labor do persoal sanitario e avanzou que a Xunta seguirá reforzando hospitais e atención primaria para afrontar retos como o envellecemento da poboación ou a falta de especialistas. Creo que temos unha sanidade pública da que nos temos que sentir moi orgullosos. En Galicia, o digo sinceramente, dun xeito moi especial, e isto é un mérito colectivo dos valientes que asumiron a transferencia no seu momento e de todos os que foron desenvolvendo estes 35 anos. Dende o punto de vista da xestión pública, tantos magníficos profesionais da medicina que quixeron dar, e teño o actual como exemplo perfecto, quixeron dar o paso a aportar algo dende outro lado, que ao final é traballar no mesmo, pero dende outra óptica, ata, por suposto, os miles de profesionais da medicina que desempeñades todos os días o voso labor. A Xunta asegura que a modernización da sanidade seguirá sendo unha prioridade nos próximos anos, cunha renovación da rede hospitalaria e unha reforma integral da atención primaria xa en marcha.